Entonces estou farta. E a miña casa e a mala da miña veciña son as que están sujetando dese poste. Estou cansada de ver ese poste torcido que o día que me rompa a miña casa vai haber máis, vou coller a escopeta e andar a tiros. E non fan caso ningún. Entonces estou farta. E a miña casa e a mala da miña veciña son as que están sujetando dese poste. Tu podedelo ver así. Da que o vexades máis, mira como rompe a finca da veciña que ten aí o cierre todo roto. E agora volven pa aquí. Mira, que estou moi enfadada, porque o que está aguantando dese dichoso poste é esa mangueira que está clavada aí na miña casa. Porque además que é un peligro que pasa xente por aquí, cae un cascote deses encima e vai a chiste, Se rebenta a cornixa dunha das dúas casas onde está amarrado o poste... Non quero pensar as consecuencias que pode ter. Pero tamén, por esta beira rúa, hai moito tránsito, sobre todo de rapazada que hai un Os colexios de que temos de Baio e o instituto que se vai tamén andando, os rapaces que van de aquí da nosa zona, que van andando, tamén van por esa carretera para o instituto. E ven moita xente, todo o mundo vimos aquí tirar a basura, tirar os cartóns, e malo o vidrio que temos aquí tamén. Consecuencias, efectos colaterais deste movimento a banear do poste que está estragado, como ven, o muro, o pechamento da casa de Charo, e deixamos constancia unha vez máis o movimento sinxelo, perigoso e de denuncia que deixan elas dúas polo estado do poste aquí en Baio. Pídolle que me arreglen o muro que me rompí o poste que leva 4 meses, que a forza que fai o aire batendo seguido, e rompiu a columna, e agora móvese todo, e eu non teño por que pagar ese destrozo se non é cousa miña. Que se fagan cargo de todos os problemas que pode acarrear como caiga ese poste, que eu non me quero facer nin responsable moral nin de ningún tipo. A partir de ya, que tenemos que tomar medidas e eles non as toman. Iremos a